A casa no medio do mar. Hai unha casa no medio do mar. No seu soto vive un tigre. Polo estómago do tigre unha selva esténdese. No centro da selva álzase unha montaña. Sobre ela, flotando no ceo, unha permanente lúa chea ilumina. Dende a lúa pode verse a casa no medio do mar.